Bueno, seguimos entón. Eu, preséntome a mí mesma. Son María, da Adega. Participei na organización destas jornadas e tamén coordino os programas de compostaxe caseira e comunitaria da Adega. Vou poñer a miña presentación, que debería estar aquí, pero onde está? Aquí. É dicir, dende a Adega temos unha amplia experiencia nos proxectos de compostaxe. Actualmente estamos traballando, temos en marcha dous programas en Rianxo e acabamos de rematar agora un en Pontevedra. E un pouco, os obxectivos xerais deste proxecto de compostaxe é, primeiro, divulgar e demostrar que a compostaxe é unha solución viable para os residuos orgánicos domésticos. Eu creo que a estas alturas este obxectivo xeral está máis que alcanzado. E logo, como obxectivos específicos, descentralizar a xestión dos residuos, reducir en orixe o volumen dos residuos, superar o descoñecemento e desconfianza na compostaxe por parte de cargos políticos e técnicos administrativos. Nese obxectivo é no que estamos a traballar. Fomentar a participación da cidadanía dun modelo de xestión dos residuos sustentable e, coñecer e controlar o proceso da compostaxe e pechar o ciclo da materia orgánica. Realmente, para facer un proxecto de compostaxe non se require moito, non? Eu vou a falar do programa de compostaxe que facemos habitualmente en Adega, non? Os materiais que empregamos é un composteiro, como que tendes ali ao principio da sala, de 320 litros, que chega perfectamente para unha familia. Aportamos tamén un manual de compostaxe, unha guía, onde as veciñas e os veciños participantes poden consultar calquera tipo de dúbidas. Despois, ferramentas normalmente teñen na casa, cubos para separar tamén teñen na casa. Incluso, chegado a un punto, o composteiro tamén pode ser imprescindible. Tamén se pode construir un composteiro con pales. O noso programa de compostaxe é un programa de acompañamento domiciliario. É un programa que dura aproximadamente 7-8 meses, que é máis ou menos o que tardamos dende que instalamos o composteiro na vivenda hasta que o temos o compós. Ao longo destes 7 meses facemos primeiro un curso inicial. A xente é moi importante, a xente se apunta voluntariamente a este proxecto. Tamén, eso podemos deixar para o debate final, pero se comentaba de como facemos para que a xente composte. A xente se anota estes programas, e sobre todo, igual o primeiro custa máis, pero no segundo, no terceiro, a xente non ten problemas nin por separar o lixo, nin por compostar na súa casa. Sobre todo, se facilita esa xestión. No curso inicial, xuntamos a toda a xente que, como xa dixen, se inscribe voluntariamente, se reparten os composteiros e se fai un curso. Despois, nos 7 meses seguintes, se fan 3 visitas casa a casa. Se fai unha, ao principio, sobre todo, damos indicacións de onde instalar o composteiro, como facer, se resolven as primeiras dúbidas, porque moitas veces nas charlas iniciais non surxen as dúbidas, e surxen as dúbidas cando levamos o composteiro para casa e empezamos a traballar con el. Despois, aos 2 meses, facemos unha segunda visita e despois, aos 7 meses, facemos a última visita. Non sabemos, se normalmente o 7º mes xa obtivemos o compós. Ao longo tamén deste período o que facemos é recoller datos. Facemos unha ficha, caracterizamos o que é a vivenda e tamén, ao final, son eles, os participantes, os que nos avalían o proxecto. E, por último, se presenta ao Concello unha memoria final presentando os resultados. A partir de aquí son algúns resultados e conclusións despois de xa máis de 10 anos de programas de compostaxe en Galiza, da nosa man. A media de idade dos participantes é de 50 a 55 anos.
60. É unha media de idade, pois eso, media coa que estamos chegando, atención, con un proxecto de educación ambiental. Estamos educando, estamos achegando educación ambiental non aos colexios e non a rapazas e rapaces que están encerrados pois nun colexio, non? Que non lles queda máis remedio. É xente que se achega voluntariamente e entra a participar, pois eso, o estamos educando, digamos. Despois, máis ou menos, a media de habitantes por vivenda é sobre 3 persoas. Polo tanto, se nun concello repartimos 50 composteiros, estamos chegando a 150, mínimo de 150 persoas. Mais, seguramente, que os veciños que tamén preguntarán que é eso da compostaxe, como funciona, e, digamos, para estendelo, digamos. Ademais, na vivenda, como dixen antes, estamos chegando aos adultos, pero tamén nunha vivenda pois hai nenos, hai avós, aboas, polo tanto, chegamos a unha casa, teñen que separar os residuos orgánicos, seguramente acabarán separando o resto das fraccións tamén, pois a todas as franxas, non? A rapaces e a adultos. Que opinan os participantes do proxecto? Normalmente, casi todos valoran que o programa, que a valoración é boa ou moi boa. O 100% da xente opina que este proxecto se debía estender a toda a área do concello. E cando preguntamos cal foi o motivo que lles levaron a anotarse, moita xente por o tema da reciclaxe, moita xente o que ven buscando información, realmente o composteiro, aquí non quero ser insenua, realmente o composteiro, a xente que está no programa recibe un composteiro, polo tanto, é un incentivo bastante bo, non? Pero cando preguntamos tamén que lles parece o máis positivo, unha das respostas máis habituais é a autoxestión dos residuos, non? De ser independientes, de poder xestionar os seus propios residuos na súa casa, non? Co ben que senta eso, non? De decir, pois, teño os meus residuos e os xestiono na miña vivenda. Non teño que ir ao contenedor todos os días, non teño que andar coa bolsa goteando para aquí e para lá. E a maior parte da xente resulta moito máis cómodo usar un composteiro na súa vivenda que ter que ir ao contenedor municipal. A información que reciben, non? E tamén o abono, non? Que a maioría da xente ten unha horta ou un xardín e por parte dos seus residuos, como xa vimos hai un rato, reciben un compost que fabrican na súa propia vivenda con cero custe dunha calidade altísima, non? Que sirve para niveles de agricultura ecolóxica. Despois digamos, o resumo da compostaxe caseira, do que é o proxecto educativo. En canto a compostaxe comunitaria, é un seguinte paso que queremos dar, digamos, realmente non temos moita experiencia, polo que animamos a xente dos concellos a dar este paso da compostaxe comunitaria. Para isto, como sabemos, é necesario un composteiro de maiores dimensións que o da compostaxe caseira, sobre 1.400 litros, un panel informativo para a área de compostaxe, xa que este composteiro vai a estar situado nun espazo público, non vai a estar nun espacio compartido dunha comunidade de veciños ou un parque, nun sitio público, non? Entón, ten que ser ben visible para que sirve esa área e como funciona. O mesmo unha guía de compostaxe, unha ferramenta e unha área de aportación de restos de verdes ou estruturante. Para que funcione unha área de compostaxe comunitaria é imprescindible que a xente se implique, que alguén da asociación de veciños se implique directamente en xestionar este composteiro. Nos, dende a Adega, temos 3 experiencias, a compostaxe comunitaria en Fene, en San Sadurniño e en Bueu. 3 experiencias con 3 resultados diferentes. A compostaxe comunitaria en Fene hai un centro das Paneps e unha comunidade de veciños. Se implicou dende o primeiro momento este centro
e o persoal de sardinería do Concello tamén se implicou directamente, e temos un área de compostaxe que está asumindo os restos, xa leva 2 anos funcionando, e leva asumidos os restos dun comedor de 20 persoas, máis 3 edificios da contorna e hasta a herba do cemiterio que está ao lado, un dos rapaces que está implicado, o pai e o sardineiro, e acaban levando a herba tamén a esta área de compostaxe, en lugar de ser recollida polos servicios municipais. Como vedes, esta área está detrás de un parque infantil, que levou en seu primeiro momento controversias, non? Porque, Dios mío, que vai a cheirar e están os nenos ali ao lado. Decidimos continuar, non? Decir, a compostaxe, se se fai ben, non cheira, o sea, non produce ningún tipo de malos olores. É un proceso natural de fermentación que en condicións aerobias, non produce ningún tipo de cheiros. A día de hoxe, a área comunitaria sigue aí, funcionando perfectamente, e os nenos e nenas siguen xogando nese parque. O sea, sin ningún tipo de problemas entre uns e outros, vamos. Visible e funciona perfectamente. En San Sadurniño, este composteiro comunitario instalouse como complemento de unha illa de reciclaxe. Non estaban o contenedor de vidro, de papel ou de envases, e a continuación se puxo un composteiro comunitario. Aí se implicaron, sobre todo, a xente, hai 2 bares ali, San Sadurniño é un concello bastante rural, e está xusto no núcleo máis urbano, digamos, que hai 2 bares e unha frutería, que foron os que se implicaron neste proxecto. É unha área que tamén está funcionando moi ben, a levan os veciños e dentro do Concello, sobre todo, é a concelleira que se encarga de facer as revisións desta área e sin problemas tamén. E despois a terceira experiencia, digamos que foi a de Bueu. En Bueu tamén se instalou o composteiro, neste caso foi iniciativa da mancomunidade do Morrazo, o que pasa que o Concello non se implicou todo o que debería. Entonces, esta persona da mancomunidade deixou de traballar e a área, digamos, que quedou abandonada. Por iso é moi importante a implicación da xente nun área de compostaxe comunitaria, a implicación da xente da comunidade. Realmente é un traballo comunitario, non? A xente xestiona os seus propios residuos orgánicos. E a maioría, non teñen ningún problema. Eu, vos animo a que provedes este tipo de sistema que logo xa veremos como en Cataluña e mañá nas seguintes ponencias están bastante extendidos e aquí en Galicia se podería facer sin ningún tipo de problema e desgraciadamente aínda non está, non? E realmente, o que vimos un pouco hoxe, non? Que beneficios dá a compostaxe, non? En 3 apartados, non? Ambientais, se reduce a xeneración de residuos, baixando a contaminación, se contribúe a manter a fertilidade da terra e tamén a loita contra o cambio climático. Como beneficios sociais, é importante, non? Os veciños fanse autónomos na xestión dos residuos, participan na solución dun problema ambiental, sempre se di o lixo, a contaminación é un grave problema ambiental, se lles dá a oportunidade de que eles podan solucionar ese problema. E tamén, se reducirían as molestias de ruídos ou disminuir o transporte, digamos. E como beneficios económicos, a non menos importante tamén, se poderían reducir os gastos de recollida e se reduce a factura a pagar a planta de tratamento. Teño aquí unha diapositiva de unha comparativa do que custa un programa de compostaxe e como se amortiza, digamos. O programa de compostaxe da adega custa de 50 composteiros,
custa alrededor de uns 10.000 euros. O que vos dixen ao principio, non? Irían os materiais, os composteiros, os manuais, todo o que sería pois a rolda de prensa previa, a charla informativa, o curso, as 3 visitas casa por casa nese período de 7 meses e a presentación dos resultados. Realmente, se facemos contas, porque moitas veces cando se presenta, bueno, eso pois que dicía, bueno, eso é carísimo, como vas a invertir, bueno, gastar tantos cartos en educación ambiental, realmente non é un custo, realmente é unha inversión. Porque se instalamos 50 composteiros e sabemos que na media casa son 3 persoas, chegamos a 150 persoas, con máis ou menos 1 kilo de residuos que se xera ao día, contando nunha vivenda que sexa o céspede, que sexan os restos da horta tamén, que moitas das veces, sobre todo nas urbanizacións, rematan tamén no contedor municipal, se serán pois unhas 55 toneladas de lixo que quedan no composteiro, que quedan na vivenda. Se sabemos que a tonelada o que estamos pagando a Sogama son unha media de 65 euros, que sin a suba, non? Isto é o prezo actual. Pois estamos deixando, aforrando 3.500 e pico euros que non estamos pagando esa factura a Sogama, porque son residuos que quedan na casa. Eso sin contar, se se xestionara perfectamente, que non se recolle, porque son residuos que non se moven da vivenda. Polo tanto, digamos que este programa en 3 anos quedaría amortizado. E os seguintes anos son de aforro. Porque algo moi importante destes proxectos, como decía ao principio, son proxectos de acompañamento domiciliario. Nos imos a facer ese seguimento esos 7 meses. A xente adquire uns hábitos xa ao longo deses 7 meses. E normalmente, cando unha persoa adquire uns hábitos, non os deixa. Polo tanto, ese composteiro non vai a estar solamente funcionando esos 7 meses que nos imos ir a casa, vai a estar funcionando probablemente para sempre. Polo tanto, son residuos que van a seguir quedando na vivenda. E, ademais, tamén o que decía, ao facer o seguimento, o 100% dos composteiros que se reparten, o 100% están funcionando. Están funcionando e se lle están asumindo os residuos orgánicos de toda a vivenda. Polo que é moi importante. E, por último, o que quería decir, que tamén se saiu esta mañán, que non quede solamente como educación ambiental, que os programas de compostaxe, tanto caseira como comunitaria, que non sexan solamente de pequena experiencia de educación ambiental. Simplemente que o ideal sería que a nivel local se instauren como un modelo de xestión, non algo puntual. Realmente, se vos dades conta, esta é a xerarquía, según a directiva da Unión Europea, a xerarquía de prioridades para o tratamento de residuos. Co sistema Sogama estamos no tercermundista 5º posto. En cambio, con proxectos como a compostaxe doméstica ou caseira, nos situamos na primeira prioridade. Estamos no primeiro paso, que é a reducción en orixe. Polo tanto, pasamos de estar nun 5º paso a poñernos na primeira opción de xestión dos residuos. E, por eso, animo aos concellos que pensen, de verdade, en facer proxectos de compostaxe doméstica e caseira, e non só como educación ambiental, sino como xestión nos concellos. Moitas gracias.